Amelia Palacios é unha artista plástica de Pontevedra. Os seus cadros amosan a beleza das paisaxes galegas, mar, nubes e néboas. De aí o título da súa última exposición, Sueños de sombra e brumas. A pouca cor das súas obras contrasta coas formas e os espazos abstractos propios do seu estilo. Expón con regularidade en España e Portugal e nestes momentos na Galería Sojo de Vigo. Nos despedimos, gracias como sempre pola compañía, disfruten da tarde, ata mañá.